A obra prevista en Santa Uxía consistirá na pavimentación da céntrica rúa Miguel Rodríguez Bautista cun investimento de máis de 62.000 euros. En Corrubedo executarase a pavimentación dun treito da rúa Buenos Aires. Na rúa Miguel Rodríguez Bautista, unha das arterias principais da parroquia de Santa Uxía, na que estamos a investir pois máis de 60.000 euros nese tramo que vai pois dende a praza do Centenario ata a parte superior casi de Lepanto. Estamos, como digo, a falar pois dunha arteria principal que se atopa pois en bastante mal estado actualmente e que todavía ten empeorado por mor das chuvias e que terá pois un prazo de 2 meses para poder levarse a cabo. Ademais da rúa Miguel Rodríguez Bautista, tamén vamos a ter outra pavimentación de unha estrada ben concurrida, como é a rúa Buenos Aires, na parroquia de Corrubedo, esa estrada de entrada, e que se vai a pavimentar pois, do que é a rúa Canaval ata a Travesía Bos Aires. Aí temos un treito tamén bastante largo, no que se van a invertir pois máis de 72.000 euros e que tamén agardamos pois que nos vindeiros 2 meses este executada tal e como se reflexa no contrato. En Palmeira acometerase non só a renovación do pavimento, senón tamén da rede de abastecemento da rúa Agriña, o que suporá un custo de 97.000 euros, mentres que en Oleiros ampliarase a rede de saneamento no lugar dos Muiños. Casi 97.000 euros que se van a dedicar á pavimentación e á renovación da rede de abastecemento da rúa Agriña. E, por último, tamén temos o que é pois unha zona que neste momento pois está sendo pois renovada de xeito amplio. Estamos a falar dos Muiños, na parroquia de Oleiros, na que atopámonos nestes momentos cunha pavimentación aberta no que son o camiño dos Muiños, unha pavimentación que vai con cargo ao pós do ano 2024, en a que estamos a falar pois dunha inversión de 45.000 euros, e tamén adxudicábamos a semana pasada pois esa ampliación de saneamento nun ramal dos Muiños que vai a ser pois dun importe total de 70.000 euros.